Bueno, bo día. Espero que se escoite. Faltanos Manolo Domínguez, que, aínda que estuvo na comisión, pois en este momento non está conectado. En calquera caso, podemos ir empezando, se vos parece, e supoño que se incorporará, xa digo, neste momento non está presente. Así que, se vos parece, vamos a empezar o pleno. Pois eso, bo día. Imos a iniciar o pleno extraordinario do día de hoxe. O pleno ten dous asuntos, como sabedes, dous asuntos que pasaron esta mañán tamén pola Comisión de Facenda. E o primeiro paso sería ratificar a inclusión no orden do día do pleno destes asuntos. A fórmula é se ou ben votamos nominalmente ou se as entidades e os grupos políticos están de acordo na inclusión do orden do día, pois pasamos ao debate. Estamos de acordo? Sí. Bien. Entonces, a secretaria dará conta do ditamen da Comisión de Facenda desta mañán. Paula. Buenos días, gracias, alcalde. Pois ben, o primeiro dos expedientes cuxa ratificación acaba de ser acaba de ser incluído na orde do día. Expediente 4856, expediente 113-2021, orzamento 2021, resolución, reclamacións presentadas. Expediente que foi elevado, que levouse no día de hoxe, a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión extraordinaria, do que presidente darase lectura extractada ao ditame que foi así adoptado. Pois ben, tras dar conta dos distintos informes incorporados e o seu sentido incorporados ao expediente, e rematado o debate en votación ordinaria, a Comisión Informativa de Facenda adoptou o seguinte ditame: desestimar as alegacións presentadas con data 2 de febreiro de 2021, 12 de febreiro de 2021 pola Asociación de Veciños de San Salvador e con data 15 de febreiro de 2021 pola Asociación Cultural e Veciñal e de Combarro, segundo as consideracións reflectidas no informe da Intervención Municipal de data 25 de febreiro de 2021 por non ter amparo en ningún dos supostos previstos no artigo 170 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas locais, aprobando expresamente o orzamento xeral municipal correspondente ao exercicio do 2021 co contido e anexos aos que se refire o acordo de aprobación inicial de 26 de xaneiro de 2021 e segundo que se proceda á realización dos restantes trámites previstos na normativa aplicable. Grazas, alcalde. Acabas de incorporar Manolo Domínguez. Buenos días, Manolo. Bo día. Vamos a abrir o turno de intervencións. Así que o presidente da Comisión de Facenda ten a palabra. Xulio. Sí, bueno, se presentaron dúas alegacións ao orzamento. A primeira delas, dun particular de Combarro, pois critica a transparencia co que se fai o orzamento. E o único que podo dicir é que se fai seguindo a normativa establecida na Lei de Facendas Locais e se lle dá a publicidade que se establece na norma. Non hai máis ocultación, nin menos que a que establece a propia lei. Despois hai unha alegación, hai outras dúas alegacións presentadas por a Asociación de Veciños de Raxó e de Combarro e San Salvador e unha de San Salvador. En total son 26 peticións que se fan en estas alegacións, en estas dúas alegacións, das cales 5 non son competencias do Concello de Pollo, son propostas que se fan, pero que non son competencias do Concello de Pollo. 8 están xa executadas ou en execución, 4 son preguntas e quedan outras 9 alegacións que poderán, parte delas se executarán seguramente durante este ano. Das que non son competencias do Concello de Pollo son, por exemplo, a mellora dos pasos de peóns da PO 308, é unha competencia, é unha estrada da Xunta de Galicia, por tanto, é da súa competencia.
pois a redacción dun proxecto para un vial polo Monte Castrove, evidentemente é un vial de carácter supramunicipal e, polo tanto, pois tampouco é competencia do Concello de Pollo. Pois axudas para as traídas de agua, de suministros de aguas particulares. Si son particulares, o Concello non pode destinar cartos a elas. O Concello pode colaborar con axudas pero cando se solicita, non vamos a expresamente meter no presuposto axudas para ese tipo de traídas. A comarcalización do Parque de Bomberos, evidentemente, tamén é algo que é competencia da Xunta de Galicia, non é do Concello de Pollo. O vial do Ao tamén é outro vial de carácter supramunicipal e, polo tanto, pois estas non son competencias do Concello de Pollo. En canto ás alegacións que están en fase de execución, pois están a mellora do Parque Infantil de Chousa, o Camiño de Lemairiña, que hoxe acabamos de darlle trámite na Comisión Informativa de Urbanismo pois ao proxecto, un punto limpo que se pide, temos un punto limpo móvil, dotar crédito para o plan de ordenación municipal, pois está dotado, non este ano non hai que meterlo no presuposto, está dotado en anos anteriores. Para as obras de execución da PO 308 se destina a través do remanente pois unha partida para eso. Aparcamentos en San Salvador se está en este momento xestionando, facendo as obras de un desos aparcamentos. Os terrenos para centros de saúde se vai a dotar crédito co remanente que quedou do orzamento do ano 2020. As axudas para o COVID tamén se van a destinar co remanente que quedou do orzamento do ano 2020 e, polo tanto, son xa cuestións que están en fase de solución. Hai 4 preguntas que nos formulan, que as subvencións para actividades socioculturais non están debidamente desglosadas, as que son nominativas aparecen relacionadas, 21.000 euros que aparecen no anexo de subvencións exactamente, co nombre de cada unha das subvencións que vai a recibir, e as que son por concurrencia competitiva, pois hai que acceder a elas en base pois ao proxecto e as bases que se desarrollen para eso. Para centro de ensino dice que non hai partida ninguna, hai 75.000 euros, hai dúas partidas, unha de 34.000 no capítulo 2 e outra de 15.000 no capítulo 6, e do remanente do ano 2020 se van a dotar 15.000 euros máis para centros de ensino. Para partidas destinadas a obras, hai en total dúas partidas, unha en estradas, na función de estradas e outra na de acceso á vivenda, unha de 269.000 e outra de 217.000, e do remanente do ano 2020 se van a dotar 350.000 euros máis, co cal fai 836.000 euros. E das escolas deportivas pide que se destinen, que se incluyan no orzamento os ingresos e os gastos. É imposible, as escolas deportivas reciben unha subvención de 10.615 euros nominativa para o deporte base e, polo tanto, pois é imposible que metamos os ingresos e os gastos de algo que se lle dá unha subvención para eso. E pouco máis que dicir, solo engadir que estas alegacións, eles lle chaman alegacións, realmente non son alegacións, son unha relación de cuestións que plantexan como necesidades no Concello, de acordo co informe de Secretaría de Intervención, corresponde denegalas porque non cumplen os requisitos establecidos no artículo 170.2 da Lei de Facendas Locais. Nada máis. Xulio, te remataches? Sí. Gracias, Xulio. Imos a abrir un turno de intervencións de cada grupo. Silvia. Sí, hola, bos días. Sí, hola, bo día. Ben, pois trátase de resolver as cuestións dos escritos recibidos durante o prazo de exposición pública dos orzamentos municipais para o 2021. Como se comentaba, un deles é un escrito dun particular, que se trata dun escrito de queixas do que nos dá traslado,
que segundo os informes emitidos polos servicios técnicos, que son en todo caso os garantes dos acordos adoptados por esta corporación, pois non teñen encaixe dentro dos supostos previstos pola lei para poder ser admitidos como alegacións. No segundo caso, son as alegacións conxuntas presentadas pola Asociación Veciñal Alaxe de Raxó, a Asociación Veciñal Cultural Recreativa de Combarro e máis a Asociación Veciñal de San Salvador, e tamén en base ao informe de intervención que se emite ao respecto e donde se analiza pois a pertinencia de ser admitidos a trámite como delegacións, pois conclúese que non poden entenderse como supostos encadrables e infórmase a favor da desestimación por non responder a ningún destes supostos tasados no artigo 170 da Lei de Facendas Locais. No entanto, este escrito conxunto que se presenta recolle unha serie de propostas, de preguntas e de suxestións, concretamente pois esta relación de 25 máis outra presentada por separado, que son pois, de diferente índole e relativas a ámbitos diversos, algunhas delas, como comentaba o concelleiro de Facenda, fora das competencias municipais, outras delas que están xa en proceso de trámite ou mesmo realizándose, e que, pois, sen ter encadre como alegacións a estimar para a aprobación definitiva do orzamento, pois, recóllense por parte do equipo de goberno para ser tidas en consideración. Moitas delas están xa contempladas dentro das partidas que se consignaron para cada área, e neste sentido pois, hai que recoñecerlle tamén a estas tres asociacións pois, que nos dirán traslado dos intereses e das necesidades e das peticións de actuación que consideran prioritarias. O respecto da transparencia, pois, nada, decir que o expediente completo tanto do orzamento para 2021 como da liquidación do 2020 e todos os informes emitidos ao respecto e absolutamente toda a documentación estivo e sigue estando dende o primeiro momento a disposición no portal de transparencia da sede electrónica do Concello de Poio para o seu acceso, para a súa consulta, e neste sentido pois, hai que recoñecer tamén o traballo e a vontade dos servicios técnicos municipais que en isto pois, son metódicos e escrupulosos pois, no cumprimento estrito da Lei de Transparencia. Gracias, Silvia. Polo Partido Socialista, Gregorio. Sí, bueno, creo que está suficientemente explicado, xa se afondou con profundidade na natureza das alegacións e xa se explicou efectivamente en que sentido van os informes técnicos en canto a tramitación destas alegacións e en que medida deben ser desestimados. Como se ten dito, hai diferentes tipos de alegacións, bueno, pues como xa teñen referido os compañeiros, a transparencia se cumple exactamente no cumprimento da lei, de feito, a posibilidade de facer alegacións tamén vai en base a ese principio de transparencia. Decir que hai alegacións que non son competencia da Xunta, como ten referido Xulio, a PO 308 non é competencia nosa, son competencia da Xunta. O vial do Bao é un vial que xa tiña que estar executado no 2015, segundo un plantexamento que fixo a propia Xunta dentro do Plan MOVE. Plantexan cuestións como tuberías de agua nun proxecto que se está recollido no Paseo Marítimo de Raxó, que parece que desta vez si se conseguimos desatascar, e parece que a Xunta entrou en razón para facer o proxecto 11 anos despois de estar comprometido, a ver se chegamos a un acordo nese sentido. Bueno, outro tipo de actuacións que non son financiables por parte do Concello, como son as traídas veciñais, na medida en que non se trata da rede pública, polo tanto non pode haber unha partida destinada a ese fin. E logo, como se ten referido, moitas actuacións están executadas, das que se piden, outras están en marcha e outras están en planificación ou polo menos están dentro do Concello en marcha para recoller no remanente e nos diferentes modos que ten de financiación o Concello, como Plan Concellos ou outros instrumentos que temos de financiación. Logo hai unha referencia ao Plan Xeral que tamén fala de se hai partida no
no orzamento non hai partida no plan xeral como non houbo nos últimos 6 anos, é dicir, ao contrario do que di o Partido Popular, non houbo ningún pago nos últimos 6 anos, polo menos desde que eu son concelleiro de urbanismo non se efectuou ningún pago ao plan xeral de ordenación. O plan xeral se levará a cabo con transparencia, con participación dos grupos. Aquí o Partido Popular ten feito moitas referencias a que está non caixón e demais, cosa que é completamente falso, está facendo un traballo, unha labor de plantexamento a efectos da avaliación ambiental e a efectos de facer unha proposta global para o Concello, e cando chegue o momento de decidir sobre as diferentes estrategias do plan xeral, habrá un proceso de participación onde estará o Partido Popular, esperemos que contribúa a enriquecer o plan xeral, a que sexa constructivo a hora de realizar propostas que sean positivas para os veciños de Pollo e que non se dedica a dinamitar o documento. E pouco máis temos que decir. Os informes son claros e temos que desestimar estas alegacións. Gracias, Gregorio. Partido Popular, o portavoz. Sí, bos días a todos e a todas. Resulta hoxe curioso que un goberno que cando firmou o seu pacto de goberno falaba de transparencia e participación, pois resulta que dun plumazo se cargue o que é a participación de 3 colectivos e a transparencia, como les din, en base a informes técnicos. E resulta tamén curioso que un goberno que cada semana se salta os informes técnicos para pagar facturas ou incluso para conceder licencias urbanísticas, que ahora, para ir en contra dos veciños, se base nos informes técnicos. É un pouco sorprendente, porque se existe un goberno que incumple sistemáticamente os informes, son vostedes. O podemos ver nos máis de 40 reparos que levan este ano ou nos máis de 100 e pico que levaron anos anteriores, pero resulta que ahora, cando os veciños pretenden participar, resulta que en base a informes técnicos pois despachamos os veciños e nos desfacemos deles. Mire, se existen algúns culpables de que estes veciños fagan este tipo de alegacións, son vostedes. Vostedes fixeron, en este caso, un documento, un presuposto que debía ser o instrumento máis importante do ano, en base a que non falaron con ninguén. Vostedes, cando chegaron ao Concello, xa fai moitos anos, pero ahora, cando firmaron ese pacto de goberno o volveron a anunciar, falaban de participación. Resulta que fixeron un documento e non se reuniron con ninguén. Ahora veñen a decir que hai moitas das propostas que veñen aquí por estes veciños que non son competencias do Concello e demais. Bueno, serían discutibles. Seguramente, se os escoitaran a eles, comprenderían ao que se refieren. E seguramente moitas destas consultas se podrían haber evitado se vostedes, primeiro, falasen cos colectivos. Segundo, lle explicasen o que querían facer con este documento, cales eran as intencións do equipo de goberno. E terceiro, seguramente, se vostedes fixeran todo o anterior, evitaban que tuveran que presentar este tipo de alegacións. Vostedes fixeron un documento donde non falaron con ninguén. E agora, en base e utilizando e poñendo por diante os informes dos técnicos, pois van a votar en contra da participación e en contra dos colectivos do Concello de Pollo. Recorden unha cousa, non están votando en contra de propostas do Partido Popular, están votando en contra de propostas dos veciños, que vostedes non escoitaron, e que a única forma que tuveron de poder facer algunha aportación e, sobre todo, de transmitir o que eles entenden como importante, resulta que vostedes ora, sin escoitalos, sin reunirse con eles, pois automáticamente, en base a informes dos técnicos, se despachan dos colectivos e esa é a súa participación. Mire, en moitas desas alegacións, por exemplo, cando falan dos pasos de peatóns da P808, pois nós sí que nos reunimos con estes colectivos, eles están falando de luz, así de claro, e que xa en moitos casos vostedes puxeron nalgúns pasos de peatóns incrementaron a luminosidade deses pasos de peatóns e en outros están a expensas. Pois é algo tan fácil como escoitalos para saber a que se refiren. Tamén se refiren que non aparece ninguna partida para o enlace da rotonda con Leopoldo Novoa en Raxó, cousa que vostedes non dixeron nada cando fixeron a súa presentación. E cando falan de viais e demais, xa saben de quen son os viais e xa saben quen ten a competencia. Están falando cal é o estudio que ten o Concello para propoñer, por exemplo, o vial alternativo a P808 pola falda do Castrobe. Logo, todo isto, sobre todo, se soluciona con participación e con transparencia, cousa que vostedes non fan, e cousa que hoxe vostedes van a votar en contra dos colectivos e en contra dos veciños de Pollo. Recorden, non están votando en contra do Partido Popular, están votando en contra
dos veciños de Pollo, que queren e intentan falar con vostedes e vostedes os despachan con un informe técnico dicindo, mire, o que din vostedes nos dá igual, o que din vostedes técnicamente informou o técnico que non ten posibilidades e me dá igual. Eso é o goberno da participación? Eso é o goberno da transparencia? Mire, eu creo que a casi 2 anos de que levan gobernando, creo que incumplen todo o que prometeron. Nin hai nin transparencia, nin existe participación. E hoxe se van a cargar un documento importante, interesante, que seguramente podían resolver cunha reunión. Eu lle pregunto unha cousa. Vostedes, unha vez que recibiron este documento, chamaron os colectivos para poder reunirse con eles e explicarlle, escoitarlle algo? Ou a contestación van a tela hoxe neste pleno, que o van a poder estar vendo en directo ou grabado, e que simplemente vostedes, a súa resposta vai ser, mire, en base a un informe técnico, non hai nada que facer e isto xa non vale para nada. Creo que deberían de reflexionar e, sobre todo, acordarse daquelo do que firmaron, que iban a ser un tripartito de participación e transparencia. Pois eu creo que con esta votación hoxe queda demostrado que vostedes non son, nin teñen participación, nin teñen transparencia. Gracias. Rematado este primeiro turno de intervencións, abrimos o segundo turno. Se hai máis intervencións. Sí, alcalde. Sí, entón, presidente da Comisión de Facenda. Sí, non despachamos os colectivos cun informe. Eu acabo de dar puntualmente resposta a todos os puntos que plantexaron en esa alegación, en esa relación de necesidades, nas cales nos coincidimos con moitas, e xa digo, 5 delas non son competencias, e efectivamente o Concello de Pollo señaliza os pasos de peóns con alumbrado porque non o fai a Xunta de Galicia. A competencia é da Xunta de Galicia. Os pasos de peóns están na estrada da Xunta de Galicia. O que ocurre é que como non o fai a Xunta de Galicia, o ten que facer o Concello de Pollo. Igual que no resto da PO 308. O alumbrado da PO 308 é todo o Concello de Pollo. Non é da Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia non o ilumina un vial con tanto tránsito. Eso é así. Entonces, nós non dicimos que non estamos de acordo con estas propostas que fan aquí. Algúnas non son competencias do Concello de Pollo e llevamos dando solución. Outras están en marcha, a maior parte delas, e outras, ao mellor, non son posibles en este ano. Pero eu digo que das 9 que quedan aquí, sin que en este momento teñan solución, o máis seguro é que máis da mitad delas que vayan a ter solución durante o ano 2021. Ese é o que digo. E nos non... É dicir, a transparencia, vos sabedes moi ben que o 80% do orzamento non é unha decisión de carácter político. Son partidas que están comprometidas xa. O orzamento ten pouco marxe, se se quere aprobar a principios de ano. Se aprobáramos ahora o orzamento, nos podríamos, destas obras que están en marcha e que non estaban contempladas no presuposto, ao mellor podríamos metelas agora. Pero non, se se aproba a principios de ano, xa dicimos sempre, non é posible incorporar todos os plans e subvencións que van salir ao largo do ano e que se van ir incorporando ao presuposto e que, polo tanto, irán dando solución a moitas destas cuestións. Fala de facer un estudio sobre un vial polo Monte Castrona. É dicir, nós o que non estamos dispostos é a tirar cos cartos. Un informe dese tipo que sea mínimamente serio vale centos de euros, centos de miles de euros. Centos de miles de euros. E iso sin a seguridade de que o mellor a Xunta, que é que non ten que facer, vaya a aprobalo. Polo tanto, ou un estudio arqueolóxico na illa de Tambo, cando ainda non temos transferida as competencias ou a titularidade da illa. Vamos dando pasos e se irá facendo todo eso. Pero hai cousas que ao mellor son máis fáciles que outras. Entende? E nós primeiro atendemos as competencias que son do Concello de Pollo e despois se atenderán as competencias que son de outras administracións. Se nós falamos cos colectivos todos os días,
todos os días. Os colectivos veñen ao Concello e falan con nós e nós vamos a falar cos colectivos. E o que se recolle nos orzamentos é o que se leva falado non do último ano nin dos últimos 6 meses. Algúnas veces son propostas que veñen de moi atrás, que por motivos presupuestarios non se puderon acometer e que se van acometendo. Nós non nos esquecemos de todo eso. E se ustedes falan, nós tamén falamos, e coñecemos as necesidades do noso povo como nadie. E aparecen reflexadas aí. E se lle van dando solucións a todas elas. A todas elas. E despois é imposible aprobar unha alegación ou un orzamento que non cumpla as propostas o articulado. Si non pode ser, as alegacións están tasadas na lei de facendas locais e, polo tanto, non podemos incorporar aquelas que nos den a gana a nós. Eu creo que, polo demais, a maior parte destas propostas ou están en execución ou se van a executar, as que son posibles. Porque para facer unha alegación, o serio sería dicir quero que se faga isto, pero que non se faga isto outro, ou que os recursos salgan daqui. Eso é unha alegación seria. Isto outro é unha petición de cuestións que son necesarias e que se irán executando na medida en que sea posible. Nada máis. Gracias, Xulio. Silvia. Vale, perdón. Sí, bueno, por responderle un pouco a Moldes e esa intervención de trazo grueso que acaba de facer, onde fai afirmacións que non sei pois de que maneira, cando dice que máis de 100 e pico reparos presentados o ano pasado, non sei, Ángel, si podes dar ese dato, ou máis de 40 reparos que levamos acumulados este ano. Non sei a verdade si seguimos nesta liña de que os feitos e a verdade pois che arruinen un argumento, non? Se construen a propósito. Aquí do que se trata é de estimar ou non estimar pois estes escritos que se presentan en base a si poden admitirse a trámite como alegacións. Nos o que acabamos de facer na intervención é recoller os informes municipais onde se conclúe que non teñen cabida en forma de alegación e, polo tanto, non se poden estimar. Resulta curiosa esta vehemencia do Partido Popular reclamando transparencia e participación cando precisamente estamos neste pleno debatendo estes escritos presentados que se recibiron polos cauces de participación previstos pola lei e, ademais, de maneira retransmitida públicamente e con total transparencia. Resulta curioso, non? Tamén por parte do Partido Popular reclamar transparencia e facendo uso desta manipulación ou desta instrumentalización que se fai destes escritos recibidos para darlle a volta totalmente o argumento e intentar facelo pasar polo que non é. O que vamos a votar aquí, como decía, é se se estiman ou non se estiman as alegacións. E ese vai a ser o fondo da cuestión e vai a ser o que se vai a propoñer para votar e nada máis. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, a ver, o señor Moldes se ve que non lle interesan moito os informes técnicos, cando non lle teñen conta, pois dice que non lle facemos caso, demais. Non sei se o señor Moldes pretende que non se paguen facturas, se é o seu argumento que non se paguen facturas. Eu creo que aquí se fan caso aos informes técnicos e, de feito, lle recomendo que na súa actividade política lle faga caso aos informes técnicos. Dixo que se modifica, que non se teñen en conta os informes técnicos para dar licencias urbanísticas. Dígame en que casos se dan licencias urbanísticas sin informes técnicos. Dígame vostede. E logo, falan vostedes da lei da transparencia. Non sei se vostedes poden falar de transparencia, porque aquí nos coñecemos todos. Vostedes que son os das redes sociales ou dos perfiles falsos, de portales falsos, de canales de noticias alternativos falsos manipulados por concelleiros seus.
crean colectivos ad hoc dirixidos por vostedes para generar presión ao Concello. Vostedes falan da transparencia. A transparencia ten moitos ámbitos. O Concello ten canales de comunicación coa veciñanza que non necesariamente pasan polos colectivos. E nos lle facemos caso. De feito, lle estamos dicindo que gran parte desas peticións, por non dicir todas, ou están en marcha ou van a facerse. Pero en moi breve tempo. Ou están en marcha, ou están feitas, ou se van a facer en moi corto plazo. Fala vostedes da luz. Este Concello presentou un proxecto de 1.200.000 euros a fondos europeos que esperemos que, se todo vai ben, non o concedan, que vai a alterar completamente a iluminación de todo o Concello, incluído a PO 308, porque a Xunta é incapaz de facer aqueles proxectos que compromete, a pesar de ser un vial da súa competencia. É certo que tuvemos que poñer iluminación porque a Xunta non cumple coas súas directrices e coas súas obligacións en materias de seguridade, tanto para o tráfico como para os peatóns. Vostedes non teñen ningunha autoridade moral, ningunha, para falar de transparencia, ningunha para falar de comunicación cos colectivos, porque vostedes, ante a Xunta de Galicia, ante os orzamentos impostos, donde ignoran completamente apoio, calan a boquiña, non din absolutamente nada, non fan a máis mínima alegación cando se discrimina apoio, pero que piel fina teñen cando se trata dos orzamentos municipais. En función da coyuntura, das circunstancias, dos fondos disponibles, en función do orzamento que temos disponible, intentamos xestionar os recursos o mellor que podemos, en función tamén dos requerimentos e das demandas dos veciños, que as temos completamente presentes a diario. Aquí neste Concello entran comunicacións a centos todas as semanas, sabemos perfectamente cales son as necesidades do noso Concello, temos un calendario de priorización para executar esas demandas e, dende logo, vostede, coa súa palabrería, co seu trazo grosso, como decía Silvia, non nos va a dar leccións nin de transparencia, nin de xestión dos recursos. E con respecto aos informes, hai que facerlle caso aos informes. E xa lle temos dito que a xente tamén hai que pagarlle. Cando unha persona, un traballador, unha empresa, fai unha labor no Concello de Pollo, a nosa obligación é pagarlle, inda que a vostede lle pese. Gracias, Gregorio. Partido Popular, Ángel Moldes. Sí, bueno, empezando por Xulio. Decía Xulio, o serio. Eu me pregunto, o serio, logo estas alegacións que presentan os veciños non son serias? Cando vostede di o serio, eu me pregunto, pois para min sí que son serias e respetables as alegacións que presentan os veciños. Silvia, pois repítoche, fai moi pouco emitiu un informe, tanto Intervención como Secretaría, cos reparos do ano que rematou, 40, e se vas ano para atrás, 100 e pico reparos. Volvo a repetir por si existía algún tipo de duda. Señor Gregorio, vamos a ver, non hai ningún problema. Di vostede en que casos se votan ou se dan licencias cos informes desfavorables. Mire, se dan, por exemplo, cando vostede vota en contra, esas licencias se levan á Comisión de Goberno e se despois se dá licencia incluso co seu voto en contra. Logo, fíxese que vostedes xa teñen antecedentes como equipo de goberno de votar, en este caso, cos informes desfavorables, incluso co seu voto desfavorable sendo presidente da Comisión, en este caso, de Urbanismo. Non sei se iso demostra o peso político que ten vostede no urbanismo de Pollo, porque se deron licencias co voto seu, sendo vostede o presidente da comisión. E sabes o que fixeron os seus compañeiros? O levaron á comisión de goberno para que vostede quedara en minoría de votos. Logo, se quere outro exemplo, lle sigo dando. Mire, nos fala vostede a nós de que se a Xunta dos Presupostos, mire, nós temos o peso político para cando o Partido Socialista presenta unha moción que sexa boa por apoio, que o grupo parlamentario do Partido Popular a vote a favor. Cousa que vostedes son incapaces. Vostedes non teñen peso político e en Madrid votaron en contra de facer un paseo marítimo que foi unha alegación que foi votada tanto polo PP como polo Bloque para facer un paseo marítimo dende Combarro ata Seca. E vostedes votaron en contra. Esa é a diferencia. O Partido Popular de Pollo ten peso político para falar co seu grupo parlamentario e votar unha moción que presenta o Partido Socialista que é boa para apoio.
cousas que vostedes non son capaces, non teñen peso político. E cando presentaron os presupostos do Estado, as alegacións foron incapaces de conseguir que os seus compañeiros en Madrid votasen a favor de obras que son importantes para Pollo. Mire, lle sigo dicindo o mesmo. Vostedes chegaron aquí, este novo tripartito, dicindo que eran o goberno da transparencia, o goberno da participación. E hoxe, cando os veciños, os colectivos, coas súas posibilidades e cos seus medios, seguramente hai moitos errores, pero lle digo unha cousa, se vostedes, en vez de votar isto, desvotalo, votar en contra dos veciños, non do Partido Popular, porque estas alegacións son dos veciños, en vez de votar en contra, se no seu día se reuniran cos veciños e explicaran as cousas como Dios manda, e explicaran que iban a facer un orzamento, cal era o seu trazado, cal era o seu camiño, seguramente non existirían estas alegacións. Pero como vostedes pensan que van por encima dos colectivos, que van por encima dos veciños, pensan que insultando ao Partido Popular se é suficiente. Mire, a nós, cando vostedes nos insultan, quere decir que estamos facendo as cousas ben. Nos preocuparía que vostedes, como equipo de goberno, nos aplaudiran a nós. Pero cada vez que nos insultan, que nos critican, nos decimos, mire, que ben debemos de estar facendo as cousas cando non teñen argumentos e o único que fan é insultarnos. Mire, voulle dar unha pequena reflexión. A mí non me gusta dar consellos como dan vostedes, porque nós somos un pouco máis humildes, pero nesta corporación temos 8 concelleiros, en este caso o Bloque ten 5, vostedes teñen 3 e Avante teñen 1. Nós con moita humildade, con moitísima, seguiremos traballando. Pero lle digo unha cousa, vostedes o que non poden vir aquí é a presumir de participación e de transparencia, porque non fan nada deso, nin son transparentes, nin dan participación. Non nos dan acceso, en este caso, ao rexistro municipal. Cando hai en outros concellos, por exemplo, Soutomaior, donde o Bloque está na oposición e cada semana reciben sistemáticamente todo o que recibe o rexistro do concello e o que sale do concello. E goberna o Partido Popular. Eso é unha demostración de transparencia. É unha demostración que vostedes, cando están na oposición, piden unha cousa, pero cando están no goberno fan a contraria. E despois, vostedes mesmos, o que teñen que pensar hoxe, co seu voto, que incluso na comisión anterior a este pleno se chegou a decir que parecían alegacións do Partido Popular. Non, non. Son alegacións de veciños e de colectivos, que cada un pode ter a súa ideoloxía. Incluso algúns van en outros partidos que nin tan siquiera son o Partido Popular. Pero hoxe vostedes aquí creo que están defraudando a moita xente. E especialmente Avante Pollo, que chegou a este goberno presumindo de transparencia e de participación, hoxe demostra co seu voto, ou vai a demostrar, que nin ten nin transparencia nin participación, e que cando firmou ese pacto de goberno se olvidou desas dúas palabras. Hoxe era unha oportunidade para que vostedes demostrasen que realmente queren escoitar os colectivos, porque as propostas deses colectivos, repito, en base a un informe técnico e os informes que vostedes saltan cada semana. Cada semana vostedes, os informes dos técnicos, se lle interesa sí, se non lle interesa no. No, mire, se son tan vos para decir, como dixeron no seu día, cando vostedes lle interesou que o pleno era soberano para tomar decisións, pois o pleno tamén é soberano para tomar outras decisións, inda que sexa cos informes en contra dos técnicos. Logo, hoxe queda demostrado que o tripartito de Pollo non é nin transparente, nin permite a participación. E o que máis? Que vota en contra dos colectivos e, en definitiva, que vota en contra dos veciños de Pollo. Moitas gracias. Gracias, Ángel. Bueno, rematado o segundo turno, según o reglamento, pois sería a última palabra ao presidente da comisión. Neste caso, tendo en conta o reglamento, pois serían 4 minutos. Así que Xulio Barreiro, se quere facer algunha última intervención. Sí, rápidamente. Vamos a ver, eu non tacho de falta de seriedade das propostas feitas aquí por estes asociacións, ni moito menos. Ustedes poden tratar de darlle as voltas que queiran, pero en ningún momento, e se contestaron unha por unha, todas elas, e dando as razóns que nós consideramos polas que algunhas están postas en marcha e outras teñen que esperar, e outras non sendo competencias do Concello, incluso se chegarán a executar. En canto aos reparos, e quero dicir que unha alegación ten dúas partes. A primeira parte é a solicitude de que se faga algo e a segunda parte é de dicir de onde vai a salir os cartos para que se faga. E iso é unha alegación.
O resto, é o que digo, é unha relación de peticións coas que na maior parte delas, na inmensa maioría delas, estamos de acordos. En canto aos reparos, no Concello de Pollo se toman miles de acordos ao ano. E usted dice que hai 40 reparos. Se toman miles de acordos. E deses miles de acordos, non é que se tomen acordos cos informes negativos. A maioría dos acordos é por incumplimento de algunha das partes e intervención pon ese reparo, que hai que levantalo para poder pagar as facturas. Pero contra miles de acordos ustedes poñen 40. Entende? Nós non somos perfectos, pero casi que o rozamos, Si temos en conta esa estadística, casi somos perfectos nese sentido, polo menos. En canto ás licencias que se dan en contra cos informes, é dicir, usted, como sempre trata de darlle a volta. Cando hai un informe que uns técnicos informan de que se pode facer e outros que non se pode facer, que hai informes contraditorios, a Xunta de Goberno e o Pleno ten a opción de decidir cal deses informes lles parece mellor. E ustedes iso lle chaman tomar acordos en contra dos informes. E iso é falso. O que ocorre é que hai uns informes que dicen que se pode facer e outros que non. É moi distinto do que está dicindo vostede. En canto á participación, evidentemente, hai uns canles de participación reglados, que son precisamente o que estamos facendo hoxe aquí. Os veciños poden facer as súas propostas, aparte do que falan con nós, porque hai asociacións destas coas cales nos reunimos de vez en cando, ao mellor 1 ou 2 veces ao ano. Cando nos chaman, nos dicen, queremos ter unha reunión con algunhas destas asociacións que están aquí, e se vai ali e se fala con eles. Pero o resto do ano, en calquera momento, nós estamos a disposición deses veciños e desas asociacións para comentar cuestións, falalas e discutilas. E tomamos nota delas para reflexalas aquí. E despois vostede fala de que os insultamos. Non nos insultamos. O que ocorre é que ustedes, os calificativos que podemos usar, os toman como insultos. E cando eu digo, por exemplo, de que o Partido Popular minte cando dice que tomamos acordos para dar licencias urbanísticas con informes negativos e eu digo que minto, estou nos calificando, non nos estou insultando. Entende? Esa é a diferencia. Xulio Barreiros, por favor, cando poida. Sí, rematei. Ben, bueno, pois rematado o debate, imos a proceder á votación e de todo que eu quería tamén intervir só un segundo para comentar que evidentemente no acordo que se vai a tomar aquí o Concello non está ni o equipo de goberno en contra dos veciños. En todo caso está resolvendo unhas alegacións, o cal non quere dicir que eu creo que se explicou ben, moitas delas se recollen, se executan e se van executando e outras ao mellor é inviable executalas. O que se está resolvendo é que o equipo de goberno tamén ten a responsabilidade de gobernar e goberna e fai un presupuesto evidentemente para gobernar e é a nosa misión. Estamos no goberno, falémolo mellor ou peor, pero a nosa misión é gobernar e resolver os problemas dos veciños e en absoluto se está en contra dos veciños. Se está resolvendo unhas alegacións que se agradece que se presenten e poden ser mellores ou peores, unhas cousas se atenden e outras ao mellor non é posible atendelas, pero que si é certo é que o cal de participación a presentación de alegacións, o cal non quere dicir que todo o que se presente un goberno o ten que recibir como propio. O goberno ten a responsabilidade tamén de gobernar e de facer o seu plan de traballo anual e de dirixir o seu goberno. Pode ser visto mellor ou peor, pero é a nosa responsabilidade e serán as urnas exactamente no seu momento cando decidan quen é o que o está facendo de maneira correcta ou non. Nós en absoluto estamos por a votación que se vai a votar agora, non estamos en contra dos veciños. Tampouco supoño que o Partido Popular, por votar en contra do presupuesto, non creo que estea en contra dos veciños. Porque se vota en contra do Partido Popular do presupuesto, supoño que é porque non está de acordo con ese presupuesto, porque lle gustaría outro. Este é o noso presupuesto e é o que vamos a executar e vamos a facer para os que vivimos neste Concello, para as veciñas e os veciños de Pollo. Por lo tanto, neste momento que votamos son unhas alegacións que se respetan, que se aceptan
cousas que se executan, como se dixo aquí, e outras cousas que ao mellor terán que esperar. Bueno, a votación pode ser por asentimento, se recollemos os votos, pero entendo que o mellor sería unha votación nominal. Así que a secretaria pode ir facendo a chamada, como sempre, a cada un de vos para votar. Paula. Grazas, alcalde. Agis Gómez Gregorio. Estamos a votar a favor de la desestimación de las alegaciones. Entiendo. ¿Quieres que recuerde el sentido del dictamen? A secretaria recordo o ditamen da comisión, así xa queda máis claro, ¿no? Para que non haxa que nadie teña ninguna confusión. Bien, tal como se dio lectura al inicio del debate en la comisión previa extraordinaria de Facenda, Gobernación e Contas, adoptouse o seguinte ditame. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas con data 2 de febreiro, 12 de febreiro e 15 de febreiro de 2021, segundo as consideracións reflectidas no informe da intervención municipal de data 25 de febreiro de 2021, por non ter amparo en ningún dos supostos previstos no artigo 170 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobando expresamente o orzamento xeral municipal correspondente ao exercicio 2021, co contido e anexos aos que se refire ao acordo de aprobación inicial de 26 de xaneiro de 2021. Muy bien, muchas gracias. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor de desestimar as alegacións. Besada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarita. Favor. Cochón Castro Rocío. Rocío, o micro. En contra de desestimar as alegacións. Sí, entendes. Díaz, perdón, Perdona, por Paula. favor. Díaz Iglesias Silvia. Favor. Domínguez Álvarez Manuel. Paula, Manolo tiene un problema con el micro. No sé, su voto va a ser en contra. No sé si quieres, porque tiene un problema de sonido. Ya, lo que pasa que, vamos a ver, Quen ten problema co micro? es Manuel. Manuel. Que haga, por favor, algún tipo de... lo más favorable es que nos haga algún tipo de asentimiento, algo que nos permita verificar que personalmente qué es lo que vota. Manuel. Non nos oes, verdad, Manuel? Sí, escoitar sí, o que ten problemas é para que lle entre o sonido. Que o escriban un papel. Claro, vota, claro, que diga, Manuel, ¿votas a favor de la estimación de las alegaciones o en contra? Se fai así. Se escribes nun folio, Manuel, o no, por exemplo, pois valdría, o enseñas, ou eu non sei, non é moi ortodoxo, pero hai ese famoso así ou así. En contra, está escribiendo. Sí, con que escribas, pois, a ver se o... Un pouco máis a la cámara, Manuel, que non se ve, para que nos vea. Levanta en contra. En contra, Contrario, vale. Gracias, Manuel. Gracias. Todo ten arreglo. Seguimos. Alcalde. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra. González López María José Mariche Bota. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. Sobral Fernández Luciano, presidente, vota. A favor. Bien.
Alcalde, el resultado de la votación arroja 9 votos a favor y 8 en contra. Ben, desestímanse entón as alegacións e pasamos ao seguinte Punto del orden del día. o seguinte punto do orden do día. Ben. Punto número 2 da orde do día. Expediente 3203-2020. Solicitude de impugnación de acordos plenarios 4.829 e 4.831 de 29 de decembro de 2020, nos que se aprobou provisionalmente a modificación das ordenanzas fiscais reguladoras do imposto sobre inmobles, de bens inmobles, e do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Ben, neste caso, alcalde, ao igual que no expediente anterior, con carácter previo, que proceder a ratificación por ter sido incluídos en ditame previo. Exacto. Ratificamos, temos que ratificar a inclusión do orde do día. Este punto, como o anterior, tamén pasou esta mañán pola Comisión de Facenda, así que ou ben votamos nominalmente ou se asentides a inclusión do orde do día, pois xa pasamos ao debate do punto. Estamos de acordo na inclusión do orde do día? Bien. Entón, pasamos ao debate do punto do orde do día. Ben, grazas, alcalde. Salvo que indiquedes o contrario, darase igualmente lectura extractada ao ditame adoptado na previa sesión extraordinaria realizada pola Comisión Informativa de Facenda e Gobernación e Contas, no que non producíndose debate en votación ordinaria por 6 votos a favor e 5 votos en contra, a Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas emitiu o seguinte ditame. Primeiro, desestimar a solicitude de impugnación presentada con data 30 de decembro de 2020, número de registro de entrada 2166 polo concelleiro Sergio Pereira Martínez contra o acordo 4829 adoptado polo Pleno en sesión ordinaria realizada con data 29 de decembro de 2021, prestando aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles. Segundo, desestimar a solicitude de impugnación presentada con data 30 de decembro de 2020, co mesmo número de registro de entrada 2166 polo concelleiro Sergio Pereira Martínez contra o acordo 4831 adoptado polo Pleno en sesión ordinaria e realizada con data 29 de decembro de 2021, prestando aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica e, terceiro, proceder á realización dos restantes trámites previstos na normativa aplicable. Ben, vamos a abrir un turno de intervencións. Neste caso, eu entendo que o Partido Popular, ou Sergio, neste caso o concelleiro Sergio, que presenta esta alegación ou esta reprobación. Bueno, entonces abrimos o turno, neste caso, por o ponente, que sería o Sergio Pereira, e continuamos despois co resto dos grupos. Vale, grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, para contextualizar un pouco este punto, decir que cando o goberno tripartito decidiu subir, neste caso, tanto o IBI como o IBTM, que isto foi en novembro, existe un informe do 9 de decembro da interventora e do tesoreiro no que claramente di que neste caso, para modificar ordenanzas fiscais de tributos, dentro de tributos hai impostos e hai tasas, o expediente deberá conter, entre outra serie de cuestións, un estudio técnico-económico xustificativo dos custos. Nós, cando examinamos a proposta de modificación das ordenanzas dos impostos por parte do tripartito, vemos que non hai este informe de estudio técnico-económico. Desde o PP, ademais, avisamos que íbamos a esgotar todas as vías administrativas e políticas, e así o fixemos, para que, neste caso, o goberno local non lle subira os impostos aos veciños de Pollo. O fixemos así e o volveríamos facer as veces que faga falta. Por iso, ademais, temos este punto aquí, estamos neste punto aquí e vamos a volver a debatir e a votar sobre este punto. E, por eso, ides a volver a ter a oportunidade de votar en contra de subirlle os impostos aos veciños de Pollo. Desde o PP de Pollo intentamos por todos os medios
por todos os medios que os tres alcaldes non lle suban os impostos e non modifiquen as ordenanzas, subindo un 10% a todos os vehículos de pollo e furgonetas e un 25% o imposto de IBI a todas as vivendas baleiras. O informe técnico económico non existía no expediente e nós, o día seguinte ao pleno, presentamos esta alegación, porque dixemos que íbamos a esgotar todas as vías. Primeiro votamos en contra de subir os impostos na Comisión de Facenda Ordinaria. Vos votades a favor. Despois votamos en contra no pleno do mes de decembro. Vostedes votaron a favor de subir os impostos. Logo, impugnamos administrativamente este acordo, porque tal e como informaba o informe do 9 de decembro, non había un informe técnico económico. Hoxe estamos aquí, tivemos unha comisión extraordinaria de Facenda, volvestedes a votar a favor de subir os impostos e o Partido Popular a favor de baixar os impostos. E agora estamos neste pleno, no que tedes a última oportunidade de votar para non subirlle os impostos aos veciños de Pollo, aínda que xa sabemos que, por desgraza, non vai ser así. Pero, ademais, non só eso, ademais foron os veciños os que se movilizaron nas rúas cunha caravana de vehículos desde San Salvador hasta Rasó, pedindo que se baixaran os impostos. E mentres os tres alcaldes, os tres partidos que forman o goberno, lles están subindo os impostos. 4 oportunidades en menos de 2 meses para non subilos, pero queda demostrado que o único que queredes é subilos. Facedes trampa coas bonificacións do IBI, facedes trampa, porque as bonificacións das familias numerosas, sabedes, como saben as familias numerosas, que non van chegar a máis de 3, de máis de 100 de todo o pollo, non van a chegar a máis familias numerosas. Facedes trampa cando falades de que bonificades máis, o único que bonificades máis é a instalación de elementos térmicos, de elementos eficientes nas viviendas do ano anterior 2007, e hai unha bonificación. Pero es que o que facedes é subirlle o IBI a todas as vivendas baleiras de pollo un 25%, sexan veciños de pollo ou non sexan veciños de pollo. Entón, estades facendo trampa coas bonificacións, decides que é para compensar, eso é mentira. E tamén facedes trampa coa bonificación do IBTM, que decides que bonificades, por certo, proposta do Partido Popular de Pollo, os vehículos eléctricos e eficientes, pero logo lle subides a toda a flota de vehículos un 10%. Eso non é reaxustar nada, eso é subirlle o imposto a 5.000 coches en Pollo e baixarlle ou bonificarlle o imposto a 100 coches. Entón, o que facedes é trampear. E tamén un pouco triste, esa remato, alcalde, esta primeira intervención, que non aproveitedes o pleno de hoxe ou a comisión de hoxe a mañán, que estivestes caladiños, pero, sen embargo, onte, sí, na comisión estivestes caladiños, señora Gis, sí, non falou nadie, falou o PP de Pollo, pero onte enviades unha nota de prensa criticando a oposición. Sabedes que vos digo? Mira, cando o goberno fai de oposición da oposición é unha sinal boísima. Sancho, ladren, señal que cabalgamos. É boísimo. Estamos moi orgullosos deso e seguiremos facendo o mismo. E volveríamos a facer as veces que faga falta. E a última pregunta, tanto lles costa facer un informe técnico económico, aínda que non sexa perceptivo, para saber canto lle van a subir os impostos aos veciños de Pollo? Non lles costa. Lles importa facelo. Lles importa facelo, porque os avergoña facelo. Pero non lles costa nada. Para subir os impostos, lle facedes caso aos informes de intervención. Pero para contratar a dedo os vosos colegas do BNG de Pollo de Pontevedra, non lle facedes caso aos informes de secretaría, aos informes de intervención, nos que din como se deben licitar os contratos. Aí non lle facedes caso. Aí dades os contratiños a dedo aos vosos colegas. E aquí sí que me refiro máis ao BNG de Pollo de Pontevedra. Aí non facedes caso, aí non pasa nada. Para os 40 reparos, como dixo o meu compañero Moldes na anterior intervención, tampouco pasa nada. Pero ahora, para beneficiar os veciños de Pollo, sí pasa. E para beneficiar os veciños de Pollo non lle facedes caso aos informes de intervención. É moi triste. Isto demostra que estades de costas aos veciños e de cara aos vosos amigos. Nada máis. Gracias, Sergio. Bueno, seguimos o turno de intervención. Sería bo que seguíramos o orden por os representantes dos grupos. En todo caso, primeiro, seguindo ese orden, sería Silvia a primeira. Sí, Silvia. Ben, pois trátase da
da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles e máis do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, que se adoptou o acordo provisional no pleno do ano pasado, de decembro, e que a continuación se abriu o correspondente trámite de exposición pública durante 30 días. A primeira cuestión sobre o asunto desta impugnación presentada polo Partido Popular sería un defecto de forma, como se indica no informe xurídico, xa que foi presentado fora deste prazo de información pública e, pese a isto, admítese igualmente a trámite para estudala e resolvela. A segunda das cuestións sobre esta impugnación trataríase xa dun defecto de fondo, xa que unha vez que foi analizada polos servizos técnicos, neste sentido, o informe de intervención é claro e conciso, conclúe que non ten cabida a reclamación en base a que falta un estudo técnico económico xustificativo, porque este documento requírese para a tramitación das taxas, pero non así para os impostos como son do que tratamos, que é o IBI e o imposto de vehículos. E, ademais, como o propio Sergio Pereira na súa intervención acaba de recoñecer, el mismo xa dixo que non era un informe preceptivo. Por último, tamén no propio escrito do Partido Popular fan referencia a unha sentencia do ano 2002 que tampouco é pertinente, xa que esta sentencia refírese outra vez ás taxas e non aos impostos. En fin, como indican, tanto o informe xurídico como da intervención procede desestimar esta solicitude de impugnación. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, como non tuve en turno de réplica, me gustaría decir dúas cousas. Unha que a miña obligación como presidente da comisión e como responsable político é que cando se fixa un criterio técnico, que ese criterio sexa para todos. E logo, se o peso político se define en función do que se aproba ou non noutros parlamentos, temos que decir que vostede ten moi pouco peso político, porque todas as iniciativas que van daqui, de pollo, todas as mocións son desestimadas no Parlamento de Galicia. PO 308, Vial do Bao, por certo, o polígono de Fraga Moreira, que vostede constituiu unha comisión para darse notoriedade política que durou exactamente o que durou o bipartito. No momento que entrou o PP se olvidou do polígono, dos veciños e dos intereses de Fraga Moreira. En fin. Con respecto a esta cuestión que nos trae aquí, a este punto, señor Sergio, te has colado. Confundes tasas con impostos. E o confundes tanto no escrito como na propia jurisprudencia que propós no escrito, non? O problema é que tendes moito descoñecemento, pero moita testosterona e moita confianza en vos mesmos. Entón vos leva a cometer errores dos que non vos baixades, é dicir, vexo que seguides incidindo no error. Cometechedes un grave error que consiste en confundir taxas con impostos, pero non queredes recoñecer o error. Co cual, e logo falas de que este error ven motivado por un informe donde a interventora decía, efectivamente, e a interventora o aclara, na denegación esta o aclara e di que esos son conceptos, documentación xenérica que se pon nos informes. Vos acordades aquelo de que os concellos se tiñan que adherir ou tiñamos que fusionarnos con Sanxenxo, con Pontevedra ou con Meis, que o decía o informe? Documentación xenérica, señor Sergio, dase conta. É o mismo caso, pero non quere decir que se refira ao punto concreto sobre o que está informando, como neste caso. Como vexo que lle gustan as citas, e citou bueno, creo que foi un pouco desafortunada, pero bueno, citou a Cervantes. Eu lle vou a dar outra cita de Bertrand Russell. El problema del mundo es que los ignorantes están seguros de todo y los inteligentes están cargados de dudas. Cando un se equivoca, ten que rectificar. E aquí cometeche un erro garrafal. Entón, é mellor baixar o tono, porque dixéchedes públicamente, montachedes a do pulpo, dixéchedes que iba a dicir aos tribunales que isto era unha vergonza, onde está a transparencia, palabras moi grosas dixéchedes, para que acabe nisto, para que acabe
en que todo aquilo que decía Sergio, todo aquilo que decía señor Moldes, resulta que é unha milonga. Era un cabreo que non tiña ningún sentido. Gracias, Gregorio. Polo BNG. Sí. Sí. Xulio. Sí, vamos a ver. Efectivamente, nos informes de intervención quedaba claramente cristalino, quedaba o que facía falta para aprobar o trámite, para aprobar unha modificación das ordenanzas de impostos. E citaba a normativa da Lei de Facendas. Efectivamente, non todos somos técnicos, nin todos temos coñecementos como para diferenciar entre o que é unha taxa e un imposto. A pata. Algún fallo tuvemos aquí en este momento, perdón, a ver, se cortou a intervención. Sí. Se recuperamos. Sí. Sí, a ver, Xulio. Sí, me oídes? Ahora sí. Sí, hai un fallo aí no sistema en este momento. Xulio, escoitarnos? É un problema de Xulio Barreiro no seu sistema que está fallando. Se recuperamos, ben. E se non, pois, teríamos que continuar o pleno. Sí, Xulio? Sí, me escoitades? Ahora mismo sí, antes non. Vale, ahora vale, sí. É que creo que se cortara. Para financiar un servicio fai falta un estudio económico, un servicio como da agua, como do saneamento, ou recollida de lixo, en donde quede claro de que non se lle cobra aos veciños máis do que costa o servicio. Sin embargo, os impostos non financian en exclusiva ningún servicio, ni ningunha obra. E, polo tanto, non fai falta estudio económico. E iso é o que ustedes mezclan e con eso tratan de facer un circo. Nós pensábamos que o que pretendían ustedes era facer a alegación para ahora poder votar a favor das bonificacións que vamos a establecer en estes impostos. Bonificacións para familias numerosas, bonificacións para o aproveitamento térmico de electricidade e para as explotacións agrícolas. E no caso dos vehículos, para que os vehículos eléctricos e híbridos paguen menos. Porque os impostos valen para recaudar ingresos para as administracións, pero tamén valen para dirixir a política no sentido en que se quere. E para facer os impostos máis progresivos. E nós creemos que cando a unha familia numerosa se lle permite pagar menos ou a alguén que fai un aproveitamento térmico de electricidade que reduce o CO2, problema grave que ten este planeta, ou o tema dos vehículos híbridos e eléctricos que tamén reducen o CO2, estamos facendo unha política progresiva. Se para eso os demais teñen que pagar un pouco máis, o que estamos facendo é incentivar nun determinado sentido o que se pretende, o que é bo para todos. E iso é o que non acaban de entender ustedes. E con eso, que son ustedes os maestros da media mentira ou da mentira completa, montan este circo que é falar de que estamos subindo impostos e de que non, ademais, o facemos ilegalmente, non cumplindo, digamos, que o que nos exixe a lei. E iso non é así. Eu diría, e isto quero que o tomen ustedes como calificativos, non como insultos, de que con esta alegación demostran ustedes o grado de incompetencia,
de ignorancia e mismo a súa capacidade para mentir. Entenden? E é así, porque incluso chegan a ter o descaro de pôr en dúbida a capacidade dos técnicos municipais, que o deixaron moi claro no primeiro informe, dicindo que non era necesario para os impostos facer ningún estudio económico, si para as tasas, e o dicían claramente, e moito máis neste segundo informe que dice que para as tasas sí, pero para os impostos non fai falta ningún estudio económico. E siguen ustedes co descaro habitual de ustedes falando de que é necesario. Nada máis. Gracias, Xulio. Rematado este primeiro turno, abrimos un segundo turno de intervencións con arreglo ao reglamento. Sí, gracias, alcalde. Sí, o ponente, sí, Sergio. Sí, gracias, alcalde. Bueno, isto recordame moito cando foi o tema do IBI, o do catastrazo famoso, recordame moito os insultos que facía o equipo de goberno o Partido Popular de Pollo, cando o único que facía o Partido Popular de Pollo era explicar o que estaba pasando e o que facía o goberno era intentar subir por detrás o IBI para cobrarlle máis a xente. Recordame tamén cando vos ríades dos rodeado o Concello do PP de Pollo, que nos tomabades de coña, que os veciños se movilizaran, vos ríades de nós. Pero logo nas urnas creo que nós non nos rimos de vos, pero nós subimos e vos baixastes. Entón, un poquinho máis de humildade, un poquinho menos de insultos e de descalificativos. Porque, insisto, cando o goberno fai de oposición da oposición, o goberno ten un problema e a oposición ten unha oportunidade. Entón, eso se colledes o consello. Para reiterar o lado técnico, o 9 de decembro o Servicio de Intervención de Tesourería di que para modificar as ordenanzas dos tributos locais, dentro dos tributos locais están os impostos e as tasas, o expediente deberá conter memoria descriptiva, la contenía, novo texto das ordenanzas fiscais, lo contenía, informe de intervención, lo contenía, e estudio técnico económico, no lo contenía. Desde o Partido Popular de Pollo, o 30 de decembro, despois do pleno, impugnamos o acordo aprobado polo goberno, non por nós, porque nós votamos en contra de subir os impostos, e vos votastedes a favor de subir os impostos. E o día seguinte, con este informe na man, presentamos a alegación, e o volveríamos facer as veces que fixera falta, porque en base a este informe, e en base ao que a propia lei di, tiñamos a razón, e porque grazas a presentar esa alegación os estamos aquí e o goberno vólvese a retratar e o goberno volve a apoiar subir os impostos aos veciños de Pollo. Entón, os volveríamos a facer as veces que fixera falta. Aquí non hai ninguna equivocación. Isto é unha impugnación administrativa. Que é política e administrativa. Nada máis. Non vos poñades nerviosos, non tedes que insultar. O dos ignorantes, señora Gis, yo no sé en qué posición dice usted de que somos unos ignorantes, pero le vuelvo a repetir. Somos 8 concejales. Ustedes son 3. Y hay que ser un poquito más, hay que tener un poquito más de miras a medio plazo y a largo plazo, y no tan a corto plazo. No hace falta que se ponga usted tan nervioso, que descalifique de esa forma. Nosotros advertimos y dijimos que íbamos a llegar hasta el final, agotar todas las vías políticas administrativas, y lo estamos haciendo. Y ojo, lo seguiremos haciendo. Lo seguiremos haciendo, porque además contamos con el apoyo de los vecinos. ¿Sabéis por qué? Porque los vecinos no quieren que se les suban los impuestos. Los vecinos quieren, como mínimo, que no se les suba. Y lo que prefieren es que se les bajen. Entonces, habrá gente que no nos vote, seguro, los vecinos, pero seguro que comparten con nosotros bajar los impuestos. Vecinos, autónomos, empresarios, que no nos voten, pero que comparten esta idea con nosotros. Entonces, la humildad, los descalificativos por parte del gobierno a la oposición, de verdad que son tristes, decepcionantes, e incluso muchos de vuestros, incluso gente que puede votar a opciones políticas como las vuestras, no las se va a entender, y menos en este tema. El Partido Popular de Pollo quiere que se bajen los impuestos y el gobierno local está subiendo los impuestos. Y ya por último, de verdad, la exposición del concejal de Hacienda en cuanto al IBTM es, de verdad, es rocambolesca. Es decir, usted no puede decir que hay un reequilibrio cuando va a bonificar a 100 coches y le va a subir
la viñeta a 5.000 y entre ellos van a estar vehículos utilitarios de familias, pero también van a estar furgonetas de autónomos, furgonetas de hosteleros, furgonetas de electricistas, furgonetas de fontaneros. Pero usted, ¿a quién quiere engañar, señor Barreiro? Usted lo que quiere únicamente es cobrar más y cobrar más y cobrar más para así aumentar los ingresos municipales y luego gastar no sabemos en qué, porque no se traduce en nada. En la realidad no se traduce en nada, pero usted quiere ingresar e ingresar más, además de pedir sus préstamos, además de hacer todas las cosas que hace a nivel gestión municipal, ojo. Entonces, sea claro, diga, oye, pues sí, quiero subir los impuestos. El señor Abel Caballero en Vigo lo dijo, sí, los voy a subir porque voy a dar más servicios. Pero usted los sube y no da más servicios. Ustedes en Pollo dan menos servicios. Que quede claro, lo hicimos, lo volveríamos a hacer, dijimos que agotaríamos todas las vías políticas y administrativas y ya anunciamos que lo vamos a seguir haciendo. Lo vamos a seguir haciendo por respeto a los vecinos, por respeto a nuestros votantes e incluso por respeto a vuestros votantes. Que en esto, y humildemente lo decimos, seguro que compartimos perfectamente el sentir que tienen ellos y su sentir con el nuestro. Muchas gracias. Gracias, Sergio. Continuamos con los turnos de intervención. Y ahora toca a Silvia, ¿no? A Silvia ahora. Silvia, cando queiras. Sí. Ben, pois nesta última intervención aproveitar para deixar de maneira manifesta pois, as contradiccións e as incoherencias do Partido Popular. Xa é o proceder habitual do PP decir unha cousa para logo facer outra, non? E sobre todo en función de se están no goberno ou na oposición, ou se trata de pedir cando lle cadra a baixada ou mesmo a eliminación dos impostos para despois impugnar e votar en contra cando se van a aprobar as bonificacións potestativas, porque resulta que debe ser que están en contra duns impostos máis sociais e máis progresivos. Sinalar tamén esa contradición do Partido Popular para cando lle cadra pedir máis investimentos, máis obras, máis actuacións, acabamos de velo no punto anterior, ou tamén para cando se lembran pedir máis fondos para a emerxencia social, cando deberan de saber sobradamente como é o funcionamento do Estado do Benestar e como é o financiamento dos servizos sociais e dos servizos públicos que se sosteñen e que existen precisamente pola recadación dos impostos. E xa para rematar, non é un consello, como decía antes o portavoz do PP, senón máis ben unha petición, pedirlle ao Partido Popular que deixe xa esa actitude vitimista que ten en todo momento, pois deslizando sempre insinuacións de que se sinten agredidos, atacados ou insultados, non sei, pedirlle continuar os debates con normalidade e deixar de facer esas acusacións constantes de que están sendo insultados. Gracias, Silvia. O Partido Socialista, Gregorio, turno de intervención. Sí, bueno, creo que o debate xa non dá para moito máis, é dicir, as bonificacións foron suficientemente explicadas no seu momento, tuvo o seu debate, justificamos o porqué as facíamos, porque creíamos que era unha estrategia interesante de cara ao noso Concello, que primaba precisamente a xustiza social e primaba a protección do medio ambiente, e creíamos que era fundamental facelo, creíamos que responde ao que os veciños esperan de nós e creemos que é o que debemos facer. Por lo tanto, pouco máis que engadir nese tema. En canto ás valoracións que se fan, bueno, pues, máis do mismo, temos que decir que lexos do discurso do Partido Popular tan catastrofista, tan demoledor con respecto ao seu propio Concello, temos que decir que non se corresponde coa realidade, co seu discurso, un discurso completamente artificial, o Concello de Pollo dos poucos de Galicia que aumenta habitantes ano tras ano, mentres concellos da contorna baixan, e algúns de maneira significativa que non vou a nomear, pero poucos concellos suben en habitantes, Pollo sube notablemente, moitos xa destas estrategia que seguimos con estas bonificacións xa está obtendo resultados, de feito o padrón está aumentando notablemente,
O que é importante tamén para o noso concello, que as persoas que viven no concello paguen no noso concello, iso é fundamental, non ten sentido que fagan uso dos servizos municipais, en cambio, tributen noutros concellos. Por tanto, iso é importante. Facía tamén hai unha reflexión o señor Sergio con respecto ás eleccións, que o fai moi a meudo, porque, bueno, non sei se a nivel de ego lle ven ben, pero a realidade non é esa, é dicir, o Partido Socialista subeu bastante máis que vostedes. Subimos un 25%, cousa que non nos reconforta, porque creemos que deberíamos subir máis ou que debemos loitar por ter unha representación maior. En calquer caso, creo que está todo dito, a estrategia de bonificación sea correcta, a defendemos, a seguiremos defendendo. O señor Sergio, do Partido Popular, fixo moito ruído con este tema de maneira artificial, convocando os veciños, tensionando a sociedade, cousa que fai habitualmente, retorcendo os seus argumentos, logo se queixa de cando lle respostan, porque nós nunca facemos unha ofensiva contra os seus argumentos, nós respostamos aos seus plantexamentos que retorcen a realidade. E cando facemos, pois, se sinte feridos, se sinten tremendamente ofendidos, porque teñen vostedes a piel realmente fina. Pero o importante é o grado de tensión que generan na sociedade de Pollo, na veciñanza, con argumentos completamente artificiales como que nos trae hoxe aquí. Inventándose as alegacións ridículas e absurdas, confundindo os principios que establecen as propias normas, e o peor de todo é que redundan no error, é dicir, xustifican e nos fan unha lectura do articulado para buscar argumentos donde non os hai. Precisamente, a interpretación xurídica deste articulado é suficientemente complexo para o que teñan que facer persoas expertas, é dicir, a interpretación técnica xurídica non está en mans de calquera, están de mans de expertos que coñecen teñen os coñecementos suficientes para facer unha interpretación da textualidade da propia norma. E pouco máis teño que decir. Gracias, Gregorio. Polo BNG. Sí, vamos a ver, eu entendo que se puderan equivocar cando presentaron a alegación confundindo que son tasas con impostos, pero no informe que fai a interventora para tratar este asunto hoxe aquí é clarísimo, é de parvulitos, non de primaria, de parvulitos. E vou a ler claramente. No caso do expediente que nos ocupa, referente á proposta de modificación de 3 ordenanzas fiscais regulares de 3 impostos, non ten cabida a incorporación dun estudio técnico económico xustificativo do coste do servicio ou actividades realizadas, xa que os impostos nos establecen por prestación de servicios ou realización de actividades. E aclara para os parvulitos, como sen embargo si é o caso das tasas ou dos precios públicos. É dicir, en tales tributos, os impostos, non é necesario acreditar o equilibrio entre o custo e o tributo e o seu rendemento. Despois de ler isto, que ustedes sigan mantendo de que é necesario un informe técnico, entende? Non é de ignorantes, é de dementes. Outro calificativo, señor Sergio e compañía. Despois, e tamén para que quede claro, ustedes anunciaban a vía xudicial. Espero que vayan a elas, porque non me fai gracia, pero me gusta que metan a pata. E yo reiterarei daqui, mentre siga de concelleiro, si non van a esa vía xudicial. Espero que vayan e que cumplan a palabra que dixeron. En segundo lugar, falan ustedes de que facemos trampa. Non facemos trampa. A proposta é clara e cristalina. Está posta por escrito con todos os datos do que hai que facer, como hai que presentalo e de quen pode acollerse ás bonificacións. Clarísimo. Clarísimo. Non hai trampa ninguna. Ustedes falan de medias mentiras, de medias verdades, e interpretan os informes ao revés do que queiran.
pero, sin embargo, nós o pomos por escrito e clarísimo aí do que hai que facer. Non se suben os impostos, é outra mentira que están utilizando ustedes. E xa digo, o que dice mentiras é mentireiro, calificativo, non insulto, para que o teñan claro. Non se sube a toda a flota de vehículos como dixo vostede. Se sube só aos vehículos. Non se sube aos vehículos industriales. Entende? É outra mentira. E despois dice que estuvemos caladiños na comisión. A súa interpretación, tuven que en 2 ocasións pedirlle se defendían a emenda e dixeron que iban a defendela no pleno. Se ustedes non defenden a emenda, que quere que lle diga eu na comisión? Que lle aplauda? Pois non. E respecto dos contratos a dedo que dice usted que fai o BNG, non debía dicilo aquí, debería facelo en Fiscalía. E máis, se usted me pide que vaya con usted ese día a Fiscalía, vou. Entende? Non debería estar aquí dicindo tonterías. Se é tan grave a cousa, debería ir á Fiscalía. Xa o fixeron en máis dunha ocasión e deronlle coas portas no nariz. Pero en este caso, yo digo exactamente igual. Vayan ustedes a onde teñan que ir. Non veñan a queixarse aquí. Non veñan a facer de nenos enfermizos. Entende? Fagan ustedes de homes ou de mulleres. Entende? E vayan a onde teñen que ir, coas súas queixas. E outra cousa respecto das eleccións. Mentres nós gobernamos, ustedes chupan banquillo desde hai 20 e tantos anos. Esa é a realidade. Entende? E pouco máis, nada máis. Gracias, Xulio. Gracias. Para cerrar o turno de intervencións, o reglamento recolle a última intervención, neste caso, do ponente neste caso da alegación. Así que serían estes 4 minutos que é o que recolle o reglamento para cerrar o debate. Gracias, Sergio. alcalde. Gracias, alcalde. Bueno, en primer lugar, para os 3 grupos, quen desestima non é a interventora. Ides desestimar vos, votando. A interventora informa, como fai todas as semanas, e como fai todos os días. Un gran traballo, por certo, que fai o Servicio de Intervención e Tesorería. Pero non desestima ela, desestimades vos. Pero desestimades vos como tamén desestimades o primeiro punto, alegacións feitas por veciños, non polo Partido Popular de Pollo, presentadas por veciños, que tamén as acabades de desestimar vos. Non a interventora, A interventora informa, e vos sodes os que votando, desestimades. Eso que quede claro. Despois, ao señor Agís, hombre, sí que lle agradecería que me chamara polo meu nombre. Sergio moi bonito, pero chámome Sergio. Sergio, con G. Dicho esto, decirle que es curioso, ¿no? Que las medidas, estas bonificaciones que atraen a tantos vecinos, ¿cómo es posible que ya los atraigan, según usted, cuando aún no están ni en vigor? O sea, aún no están en vigor las ordenanzas, pero ya están atrayendo a los vecinos ya. De verdad, o sea, si estos argumentos son los del portavoz del Partido Socialista, creo que desmonta cualquier beneficio que vaya a traer la bonificación, porque ya usted sabe que estas bonificaciones no van a traer beneficios y sabe que solo van a traer pagar más a los vecinos de Pollo. En cuanto al señor Barreiro, decirle, señor Barreiro, una furgoneta ligera de menos de 3.000 kilos va a pagar un 10% más. Fontaneros, albañiles, carpinteros, hosteleros, sí, tienen furgonetas de menos de 3.000 kilos, claro que sí. Claro que las tienen. ¿Pero qué está diciendo usted, hombre? ¿Qué está diciendo? Es que si hiciera un estudio técnico económico para saber cuánto supone aumentar un 10% más la flota de los vehículos, vería esto. Pero como no le interesa, porque no le interesa hacerlo, no lo ve o no lo quiere ver. Entonces, no nos tome el pelo, ni a nosotros ni a los vecinos. Sí le va a subir el impuesto de vehículos a las furgonetas ligeras, de menos de 3.000 kilos. Sí. ¿A los camiones? No. ¿A las furgonetas? Sí. ¿A los coches? También. Eso que quede claro. A la señora Díaz, ¿cómo puede hablar usted? Bueno, pues usted puede hablar evidentemente de lo que crea conveniente, no como nos quieren a nosotros no hablar de ciertas cosas que nosotros queremos hablar. Nosotros permitimos que se hable de todo, faltaría más. Pero ¿cómo puede hablar de que cuando el Partido Popular, quién es el Partido Popular, cómo pedís más partidas para servicios sociales? Es que nosotros pedimos más partidas para servicios sociales porque entendemos que hacen falta y más con esta pandemia. Pero es que la Xunta de Galicia está financiando más de 2 millones de euros para servicios sociales. Y nosotros pedíamos incrementos de partidas que en proporción eran muchísimo más inferiores a eso.
es que el dinero que nosotros pedíamos, que es para que se incrementaran esas partidas de servicios sociales, señora Díaz, es que entra dentro de las partidas que da la Xunta de Galicia y que usted puede repartir perfectamente para unas cosas o para otras. Más de 2 millones de euros que está destinando la Xunta de Galicia a servicios sociales. Por favor, un poquito de, por lo menos, reconocer al César lo que es del César. En este caso, si la Xunta de Galicia está dando ese dinero, oiga, que no es que haya que cobrar más impuestos, que haya una administración, ojo, competente, que es la que tiene que pagarlo, porque es una competencia en parte autonómica, ya lo está pagando. No hace falta cobrar más impuestos para financiar y para sufragar servicios sociales. Que esgrima usted ese argumento es bochornoso, déjeme que se lo diga. Que tenga que decir, no, es que vosotros queréis hacer más cosas y hay que cobrar más impuestos. Es mentira, no es verdad, no es verdad. Y ya para finalizar, insistimos, la votación ahora mismo es donde se va a votar, subir los impuestos o no subirlos. La interventora no desestima nada, lo van a hacer ustedes ahora con el voto, como lo hicieron al principio, en el punto primero, con unas alegaciones de los vecinos. Ustedes se las desestimaron, la interventora no se las desestimó. La interventora informa semanalmente y semanalmente, nada más. Y perfectamente aquí se puede votar en contra, a favor o abstenerse a esos informes, pero como se hace siempre. Y ya para finalizar, señor Barreiro, mire, contratar... Sergio, por favor, No, vaya rematando, que está o tempo solo para acabado, pero bueno, perdón. Contratos a dedo, claro que los hacéis, agente del BNG Fin. Sí, y hay un informes semanales que dicen que esos contratos se deben licitar de forma pública y no lo hacen así. Cogen un contrato a dedo, una chica que hace unos carteles, que por cierto en Pollo hay perfectamente diseñadores, gráficos y demás que lo pueden hacer, pero ustedes prefieren darle un contrato de 6.000, 7.000 euros, una factura, a una chica del BNG de Pontevedra. Y lo hacen, y no se tiene que poner así, ni enfadar, ni nada, tiene que decir, oye, pues es verdad, no se lo estoy... Por favor, vaya rematando, o tempo Gracias, pasou. Gracias, Sergio, gracias. Bueno, rematado os turnos de intervención. Bueno, creo que o debate está dado e, por lo tanto, vamos a proceder á votación. A secretaria dará conta do ditamen da Comisión de Facenda e procederemos á votación nominal como fixamos no punto anterior. Sí, Paula. Gracias, alcalde. Los términos de la votación, siguiendo indicaciones de alcaldía, en función del dictamen adoptado en la Comisión Informativa de Facenda, serían, primeiro, desestimar, o se propón a desestimación da solicitude de impugnación presentada con data 30 de decembro de 2020, número de registro de entrada 2166, polo concelleiro Sergio Pereira Martínez, contra o acordo 4829 adoptado polo Pleno en sesión ordinaria realizada con data 29 de decembro de 2021, prestando aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI e, correlativamente, en segundo lugar, desestimar a solicitude de impugnación presentada con data 30 de decembro de 2020 e co mesmo número de registro de entrada e polo mesmo concelleiro contra o acordo 4831 adoptado polo Pleno en sesión ordinaria de 29 de decembro de 2021, prestando aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Gracias. Entón, vamos a proceder á votación. A secretaria irá chamando. A votación é desestimar, non? Votos a favor. Ben. Alcalde. Sí. Empezamos. Paula, cando queiras. Agís Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lórez María Consuelo Chelo. A favor. Caldas Moreira Margarida Marga. A favor. Cochón Castro Rocío. En contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Sí. Que enfoque un pouco máis. Manuel, acerca o papel á pantalla. Sigue tendo problema co micro. Acerca o papel, Manuel. Manuel. En contra. Gracias, Manuel. Fernández González Rosa. A favor.
García Freijeiro Marcial. En contra. González López María José Mariche. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. Favor. Moldes Martínez Ángel. Contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad Nati. En contra. Y Sobral Fernández Luciano Presidente. A favor. Alcalde, el resultado de la votación arroja 9 votos a favor y 8 en contra. Ben, vendo o resultado, queda desestimada a alegación presentada e tratándose dun pleno extraordinario, damos por rematado este pleno, non habendo máis asuntos no orden do día e, polo tanto, moitas gracias e de novo, bo día a todos e a todas e a todos e todas as veciñas e veciños que nos poidan estar vendo, pois tamén, moi bo día e gracias pola atención. Hasta a próxima. Hasta a próxima. Vale. Muy bien, hasta luego. Gracias a todos, todas. Buen día. Hasta luego, buen día. Hasta luego, niño.